seguimos apostando por los convenios galegos, seguimos apostando por los convenios provinciais, porque queiramos que non, donde realmente se negocia todo o que é o contido normativo que nos afecta máis directamente aos traballadores e traballadoras galegos é nos convenios provinciais. Sabemos que se vamos a un convenio estatal, o único que vamos a conseguir é que van a unificar. Si todos os textos vanse a unificar, eso vai a ser verdad, pero vanse a unificar a baixa, lóxicamente. Eso sabémoslo perfectamente, porque todos os convenios que hai en este momento do Estado son convenios, lóxicamente, que non favorecen absolutamente nada aos convenios provinciales nin aos convenios galegos. Pois pode, como se fala, traer consecuencias incluso se non se fai nada e se non se acaba o ano e o convenio non se asinou. Porque unha vez rematado este ano é o único ano que ten o convenio a maiores de vixencia. É dicir, eu non descartaríamos que algún elemento da patronal incluso queira quitar cousas das que xa están aí e diga, como non hai convenio, pois vamos a aplicar outra cousa. O convenio acabouse, acabouse a outra vixencia que tiñamos un ano maiores e entón, por eso, estamos aquí para tratar de movilizarnos e tamén pola tema dos convenios galegos. É dicir, é fundamental que nesa negociación colectiva os traballadores e traballadoras participen, se impliquen e podamos acumular forzas, porque é un problema de correlación de forzas, acumular forzas para ter máis forza que a patronal e poder nos quedarnos ca parte máis importante desa plusvalía. Lóxicamente, eles levan anos intentando quitarlle esa forza á negociación colectiva. E como pretenden quitarlle esa forza? Por eso, para eles, neste momento de crisis económica e de debilidade da clase traballadora, poder meterlle man á negociación colectiva é moi importante. Que é o que pretenden facer ca negociación colectiva? En primeiro lugar, centralizar a negociación colectiva. É dicir, facer prácticamente a negociación colectiva a nivel do Estado. É dicir, crear convenios marco en todos os sectores a nivel do Estado e despois poder millorar eso no ámbito das empresas. Pero cárganse todo o que ten que ver cos convenios autonómicos, cos convenios provinciales, todo iso desaparecería. O que non podemos é deixar nas mans destes elementos, lóxicamente, ese tipo de negociación. Eso, esa mesma comparación, incluso o convenio de Pontevedra, arrancamos do posto 19 e en este momento debemos estar no posto número 4 ou número 5 a nivel do Estado. Quere dicir que, lóxicamente, se o loitamos, lóxicamente, se nos movilizamos e se nos movemos, realmente as cousas é como se consigue. O que está claro é que coa pasividade e coa deixadez que están tendo Comisión XT en todo isto da negociación colectiva, como en todo o que se refire ás mesas de diálogo social que siguen aí mareando a perdiz, dándolle voltas co goberno, etc., etc., o único que fan é que a eles non lles preocupa a clase traballadora e, lóxicamente, somos os traballadores que estamos perdendo poder adquisitivo, que estamos perdendo dereitos, que estamos perdendo temas sociales, que estamos perdendo coberturas, o tema do desempleo, etc. E, polo tanto, o que temos que facer, como no día de hoxe despois, é mobilizarnos, salir á rúa, decir que estamos aí, que estamos en contra tanto das medidas do goberno como, lóxicamente, se vistes, e agora o compañero Suso vos tamén profundizará un pouco máis en ese tema, era que a culpa toda é dos mercados. A culpa toda é dos mercados. A culpa toda é dos mercados. Pero que na paja? Os traballadores, os traballadores, os traballadores. É dicir, a culpa é de uns, pero pagámoslo aos outros. Donde se podría realmente millorar esos convenios? Eses convenios estatales van ser uns convenios de mínimos. Uns convenios de mínimos. Donde, ademais, as centrales sindicales estatales non van facer forza polo modelo sindical que teñen para millorar e que sean convenios de máximo, non van ser convenios de mínimos. Donde se vai poder millorar? Pois en aquelas empresas donde haxa un número de traballadores e traballadoras forte e donde haxa organización sindical forte. No resto das empresas non se vai poder millorar os convenios estatales. Co cual iso que vai provocar é unha caída xeneralizada das condicións laborais e unha caída xeneralizada dos salarios. Hai por aí estudos que falan no marco da Unión Europea que o que se pretende é que nos próximos anos haxe unha caída entre o 20 e o 25% dos salarios no Estado español.
As outras propostas que fai a patronal son as cláusulas de descolgue, iso que nos acaban de colar ahora a través da última reforma laboral, donde a negociación do descolgue nunha empresa do convenio a hora de cumplir os acordos en materia salarial non vai depender da comisión paritaria, iso vai quedar no ámbito da empresa. Bueno, pois, que iso xa en sí é unha medida enormemente dura desde o punto de vista de que na maioría das pequenas empresas e medianas empresas donde estrutura sindical hai pouca, se a patronal lle plantexa aos delegados de personal, incluso hai moitas desas empresas donde non hai nin delegados de personal, pero donde hai, se lle plantexa a situación de decir, mira, ou ben incumplimos o incremento dos salarios, ou ben eu teño que reducir plantilla, inda que non teña motivacións para reducir plantilla, a maior parte dos traballadores e traballadoras con esa presión da patronal vai aceptar ou non cumplir o incremento salarial. Pero a proposta que fai a patronal é que se descolgue, se generalice hacia calquer materia do convenio colectivo. Non estamos falando xa do incremento salarial, estamos falando de vacacións, estamos falando de xornada, estamos falando de todo o que se lles ocurra que forma parte do convenio colectivo, que podan descolgarse os empresarios a través desta negociación na empresa. E pois a outra proposta que fan é eliminar a ultraactividade dos convenios. É dicir, que cando un convenio vence, é dicir, un convenio por 2 anos, remataron os 2 anos, pero todo o que é o corpo normativo do convenio sigue tendo vixencia. Bueno, eles queren que perda a vixencia. Rematouse o convenio e non sigue vixente nada do convenio. Habrá que volver a negociálo todo. E van a cumplir, polo tanto, do convenio o que lles dé a gana. Vos imaginádevos a que escenario nos queren levar. É un escenario realmente tremendo. En principio son posturas que defenda a patronal, pero moito nos tememos que tal como está actuando o goberno poda terminar por lei intentando sacar o goberno un modelo deste tipo. Desde a CIGA insistimos de que o noso modelo sindical, o noso modelo combativo, reivindicativo, mobilizador e tal, é o modelo que realmente a eles lle molesta. Sabemos que nos van a seguir atacando, eso témolo claro, que nos vamos a ser un dos objetivos, pero non nos queda máis remedio que convencer aos nosos compañeros e compañeras nos centros de traballo de que é a única forma, lóxicamente, de conseguir as cousas. O que non podemos é, por deixadez, deixar que isto vaya pasando e lamentarnos, lóxicamente, da destrución de postos de traballo, da destrución de empresas e, lóxicamente, destrución das condicións da clase traballadora, dos dereitos que hasta ahora tanto e tanto nos costou conseguir, non?